Cinco xornadas despois, o Racing de Ferrol volveu caer en postos de descenso. Non topou unha malata cun rival complicado. O Hércules apenas inquedou, pero sí cun porteiro inabordable. Unai Alba foi o home do partido e repeleu unha e outra vez os disparos do equipo ferrolán. Pola contra na portería local, bastou un intento dos visitantes para que o balón entrara. Un córner e gol de cabeza de Sergio Fernández, quen tamén colaborou no empate final. O defensa tocou xusto o balón para que o disparo de la Matina superara a línea de gol na derradeira acción do partido. Un punto que non sacia a necesidade do Racing. Malia os méritos que está a facer pola súa supervivencia, leva 4 xornadas en gañar e regresa ao pozo.